O noso grupo representará o neno e o repollo. Adrián parece narrador, Dani de neno, Cristina de nai, Abel de repollo e Martín de señor no mercado. E eu de narrador. Había unha vez un neno que, aínda que era moi obediente, odiaba comer repollo. Sempre que tocaba comelo, protestaba e enfadábase moitísimo. Daniel, vete a comprar un repollo ao mercado. Oxe, vou preparar o cerebro. E o neno chegou ao mercado moi enfadado. Quero mellor repollo para que miña nai cociñe. Neno, este repollo está moi rico e moi fresco. Non me toques, rapaz. Odio os nenos porque sempre están dicindo cousas sobre nós. É que vos os repollos tedes un sabor forte para o gusto dos nenos. Iso pasa vos porque sempre están dicindo cousas feas sobre nós. Pero van a hacer un novo. Así que despois desta discusión mortísima o neno e o repollo volveron a casa en silencio e parados todo o tempo. Ao cruzar o río, o neno escorregou e ambos caeron as súas ramas augas. Con moito esforzo conseguiron subirse a unha táboa. Así que de estar tanto tempo a deriva, terminaron parando e fixéronse amigos. E xogaron a moitos xogos imposibles, como Reis na montaña e a pesca secana. Dei-me de conta que as verduras son moi importantes para a nosa idade. Tamén sei o mal que pasades cando paramos máis de vos. Entre dicindo que ás veces o noso sabor é forte para o gusto que tenemos. Despois de chegar a casa, facemos o seguinte. Eu tratarei de ver e ti farás espaguetis, porque a mí encantan os espaguetis. Vale, podemos facer. Que rico preparaches o repollo, mamá. Os sabe espaguetis. E ti que non estás neno, alégrame que te guste. O seu acordo foi todo un éxito. A súa nai quedou sorprendidísima ao ver que comeu o repollo neno. E o neno preparou para o repollo o mellor agote da súa barriga o verbo de que ricos están estes espaguetis.